Pam, param, pam. Estación Nadal é un disco libro con moitas panxoliñas de dinosaurios, panxoliñas divertidas, pois para cantar no Nadal. Gaita de for, unha tras outra. Van a topar Reis Magos, van a topar a Papá Noel e van a topar o Apalpador. Intentamos facer unha música variada, sobre todo intentamos pasalo ben e que con ese pasalo ben nos pois transmitir un pouquiño de que pasen ben tamén a xente escoitando. Pase niño quen se achega no camiño, un señor de bo humor con camisola de liño, torta, torta, quen está detrás da porta, un señor de bo humor con camisola de liño, con chaleco de... Penso que é moi importante ter música nas casas e non só ter música a través de internet, sino ter tamén as cousiñas e ver as ilustracións e ver cos nenos os contos e cantar con eles as cancións.